preparato a carreira? Beh, eu a verdade se vim estudar esta carreira porque en aquel momento a miña intención sempre era cursar matemáticas. Pero xusto, cando eu pasei o que era entonces, claro, o COU, que eu estudié en son desa xeración, entonces en Lugo non había posibilidade de facer matemáticas. E, bueno, pois dentro do que da opción que ofrecía a cidade, pois decantei por enxeñería. E tamén teño que decir que teño unha irmá, maior que a mí, estaba cursando esa enxeñería un poquinho, tamén foi un porque eu me marcou tamén un poquinho e fomos seguindo os seus pasos. Tiñes aí un apoio? Bueno, non sei, a mellor unha etapa de indecisión, non tengo claro por iso que podía facer, pois xuntaron as dúas cousas, do que había a mellor opción e tamén o feito de que isto era E como te sentías durante estes estudos na universidade? Ben, porque a verdade non xa éramos moitísimos alumnos os que estábamos ali estudando, moitísimos homens, moitísimas mulleres, non é dicir que fose unha enxeñería na que houbera pouquiñas mulleres, non, éramos moitas alumnas, non éramos unha, non sei se unha minoría, no momento non me parei a contar, non, pero vamos, que eran moitas mulleres usando esta enxeñería. E topaches algún obstáculo por ser muller? Bueno, eu cando estudaba non me topei ningún obstáculo. Ben é certo que logo cando rematas, pois contas con comerte o mundo, non? Digamos que a idade tamén axuda. Bueno, é unha ilusión, feita de remataches, pois agora xa todo moito máis doado, estes anos de sacrificio e tal xa quedan atrás. E ben, eu na empresa privada, sí, pero bueno, as miñas circunstancias tamén eran un poquinho non raras, pero mellor diferentes da maioría, pois eu era nai, dunha nena de 2 anos, e cando foron as miñas primeiras entrevistas de traballo, para un traballo dunha empresa privada que bueno, que había moito traballo nese momento, era un traballo de administración, pero que se facía a través de empresas privadas, e digamos que se contrataba esas empresas privadas, e esas empresas, pois, collían un enxeñeiro para facer esa labor. E, bueno, pois, todo iba moi ben, pero na última entrevista, cando preguntaba por as cargas familiares, eu non conseguí esos postos. A ver, tens dúas posibilidades cando te ponen iso, non? Pois podes vir abaixo, ou que é o máis correcto, que podemos facer todas, é virnos arriba e seguir lutando. E como te sentiste cando te dixeron que por ter un filho non podías exercer esta? A ver, é que non me dixeron así claramente, pero bueno, a ver, eu un poquinho xa ibas con esa predisposición, ainda que contas con un mundo, sabes, nas circunstancias en que vas. Un poquinho xa se falaba, naquele momento xa se falaba de que as cartas familiares non axudaban a muller a conseguir un empleo. Pero ben, eu en principio iba pensando, hai moitísima oferta neste campo, neste momento, pero a realidade foi outra. Como me sentí cando vi que non había? Pois, evidentemente, sinteste mal, impotencia, pero eres novo e é o que temos que facer todas é irnos arriba, evidentemente. E non podemos facer nunca dar a razón. Pero seguramente para homens con fillos traballando. A ver, éramos moi novos, non era o propio perfil. Non había a xente que estaba entrando ali, éramos todos recén titulados e non era o máis normal que tuve con fillos. Non é que, bueno, que o meu era un caso non aislado, pero que non era o máis común. Pensas que tras facer esa carreira, en la que dices que non era, non sabía se era que a maioría mulleres ou homens,
Pensas que ten razón a sociedade en decir que este tipo de traballo é máis ben adecado para os homens que para as nosas mulleres? A ver, se non for así, que eu xa non estaríais facendo esta entrevista. evidentemente, sí que iso ven atrás, ainda que a mí o mellor xa o pillei con profito nun momento que xa eran moitas mulleres. Eu reconozco que anos atrás, cando mellor os seus estudos se empezaron a cursar na nosa nacionale, eu reconozco que o principio sí, con xente de xeracións anteriores, de promocións anteriores, que si tenen solamente nas aulas, homens, evidentemente, sí. Claro que sí. Que pasa? Que, a ver, eu aquí, por ejemplo, en la Consejería de Educación tampoco pasé por muchos centros, ¿no? Pero este es un cuarto centro, estuve en cuatro centros. En esta Consejería tratóme siempre, siempre, siempre de maravilla. En el departamento que pertenezco, que es una única unidad, tampoco somos un departamento grande, ¿no? Somos pues, cuatro personas, un departamento. Son tres horas y yo soy una única unidad y a mí tratan de maravilla. De maravilla. Por lo menos es lo que percibo. No, y en los otros centros, pues, tamén as mulleres, ainda que éramos máis no departamento, non era o SOA, porque eran centros, bueno, que tiñan ainda moito máis selección de maior que aquí, algúns deles, había máis mulleres, e non era a única muller, pero non tratábamos ben. Eu non estaba con hostelería, se tiñan sempre a mulleres. Que no ámbito laboral, non se dicido que nunca máis cómoda estás, eu, sinceramente, nunca tive problemas graves de que, bueno, que hai machismo, hai machismo. Se non houver machismo, vos non estáis aí, obviamente. Pero eu, como tal, non me sinto magnificada nesta consellería, non tive neste centro por moito menos. Pero é certo, eu estuve antes noutra consellería, compartín fora do que era un bom traballo así, pois que non sempre tens momentos pois, distendidos, onde vas a súa comida, tal, que si escoltaros unhas veces comentarios, que como eu dicías, isto é o que tamén